O Concello de Ribeira asinaba esta mañá os convenios de colaboración cunha dúcia de entidades de carácter social. A partida destinada a este fin está dotada con 850.000 euros para axudar a sufragar a actividade destas asociacións e fundacións. O ano pasado incrementouse a partida destinado a este ámbito máis dun 20%, e este ano tamén damos un pasiño adiante coa aprobación do orzamento de 2024, onde esa cifra total acada os 850.000 euros. Por tanto, vedes que son contías considerables que lle transferimos directamente ás entidades sociais para que podades seguir desenvolvendo o voso traballo como ides facendo de maneira excelente. O Goberno reforza así o seu compromiso co tecido asociativo que traballa en prol do ben comunitario ao longo de todo o ano. Agradecer non só a vosa presenza, senón tamén o traballo que facedes ao longo de todo o ano no Concello de Ribeira, porque creo que é fundamental tamén que dende as administracións públicas apoiemos o traballo que se fai dende as entidades sociais, basicamente porque o traballo que desenvolvedes ao longo de todo o ano pois redunda no beneficio de toda a comunidade. Estamos falando, neste caso, de persoas con diversidade funcional, con distintas discapacidades. Tamén estamos falando de apoio educativo ou familiar, tamén a rapazada e familias que teñen algún tipo de problema educativo e de comprensión. Tamén falamos do ámbito sanitario ou social, en todas as súas vertentes, como por exemplo tamén na axuda a persoas que o necesitan máis, que son máis vulnerables, non?